Plenario do Concello orde do día na aprobación se procede da ata da sesión anterior ordinaria celebrada o día 28 de xullo de 2025. O señor Dios Curveira non ten asistido, a señora Cristóbal Oriani ainda non era concelleira e o señor Carlos Cabeiro cesou nesa sesión. Hai unha observación aprobado por 8 votos, maioría absoluta, por as causas indicadas. Punto segundo, toma de posesión de Neiva Cristóbal Oriani do cargo de concelleira. Despois do cese do señor Cabeiro Puentes no cargo de concelleiro, ser solicitado e recibido da Junta Electoral Central a acreditación como concelleira electa da señora Neiva Cristóbal Oriani, ten presentado as declaracións de bens e de actividades en que conste a xuicio desta Secretaría en unha causa de incompatibilidade coa condición de concelleira, por tanto, proceder a forma e proceder a toma de posesión. Xuro promete pola súa conciencia e honra cumprir fielmente coas obrigas do cargo de concelleira do Concello de Nera con lealdade ao Rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado, así como o Estatuto de Autonomía de Galicia, queda posesionada como concelleira. La segunda vez. Que prometo obediencia. Porque cuando hubiera nacional española tenía que llevar bandera, entonces la segunda vez que... Ah, muy bien. Se lo robó. Sí. Punto terceiro, dación de conta dos decretos da Alcaldía comprensivos do número 28 ao número 40 do ano 2025 a disposición das señoras e señores corporativos na Secretaría da Corporación. Punto cuarto da orde do día. A aprobación da terceira modificación do proxecto de apertura, pavimentación e implantación de servizos no vial de Camiño Vello Gacela, incluído no Plan Complementario 2023 do Post-Plus 23 da Diputación Provincial da Coruña. Sempre unha pequena modificación, sino adaptación ao que estableceron os técnicos da Diputación para executar a maior brevedade posible, porque se está considerada en cuestións simbólicas. Os servicios de supervisión de proxectos non quedan que ten que ir a pleno para a votación. Todos correctos, non é? Sí. Punto quinto da orde do día, modificación do acordo adoptado no punto octavo da sesión plenaria celebrado o día 28 de xullo de 2025 relativo á aprobación de recoñecemento de obrigas procedentes de exercicios anteriores con cargo ao orzamento do ano 2024 prorrogado para o exercicio 2025. Era unha pequena diferencia das GAE. Sí, do IVA. O que habíamos falado na comisión informativa, sin nada, non modifica nada. Non ten maiores temas. Nada, a favor, todo. Sí. Todos a favor. Punto sexto da orde do día, incorporación ao orzamento actual, orzamento prorrogado do exercicio 2024 de subvención sin concurrencia. Significa, claro, que estamos en prórroga de presupostos. Tenemos ahora que se concorre a partir do día 1 Fernando, a partir do día 6 ya podíamos elaborar os orzamentos para o 2023, para personal. Pois sí que é necesario sacar, publicar as subvencións para as entidades culturales, deportivas, e iso pois usted traído basicamente coas mismas cuantías e bases do anterior ao ser prorrogados. Temos a garantía de empezar os orzamentos, non? Se nos incorporen os... Nada, a parte adiante porque as actividades, evidentemente, as entidades teñen que continuar. Como a mágoa que non este orzamento a día de hoxe como debería de estar actualizado e esas axudas serían actualizadas tamén, pero bueno, Nosotros solo pensamos que las subvenciones para el transporte escolar y para el material escolar que podría ser un poquito más. Es lo que ya lleva tiempo lo mismo y sí, sería importante subir un poquito. Toda a razón de efecto que vamos a intentar tamén, Cris, nos presupostos cambiar, modificar as bases dese tipo de ayudas para entrar na xente desas e tamén seguramente
das aulas para poder establecerse un máximo diferenciado, se é posible, para que non entre en concurrencia con a entidade cultural. ¿Votades a favor? Sí. Unanimidad. Sí. Punto sétimo da orde do día, moción do Grupo Municipal Popular no Concello de Neda con motivo do corte de suministro de auga no mes de agosto. Bueno, vou pegar unha pequena lectura. O Grupo Municipal Popular de Neda, conforme o previsto no Regulamento de Organización, Fundamento e Régimen Xurídico das Entidades Locales, eleva ao Pleno a seguinte moción. Exposición de motivos. Pasado mes de agosto, un número considerable de nedenses sufriron nas súas vivendas un corte de suministro de auga durante 3-4 días, dependendo da zona, incumpríndose todos os protocolos como aviso previo de corte do suministro, datas, horas aproximadas para esta reparación, hora prevista do restablecimento do servicio e as aclaracións ao respecto deste corte. Non só se cumpriron ninguna das premisas anteriores, senón que se deixou ao pobo totalmente abandonado, sin atención de ningún tipo, sin opcións tales como reparto de agua con cisternas, garrafas, fontes públicas sin agua, nin lavadoiros totalmente acondicionados, e sin respetar a situación de vulnerabilidade nas familias e nos nenos e nas persoas maiores. Desde o Grupo Popular solicitouse unha reunión urxente cos voceiros dos diferentes grupos políticos. 4 días máis tarde, o alcalde reuniuse con media dúcia de afectados e pide desculpas polas molestias ocasionadas. Non estamos conformes coa xestión do problema e moito menos coa súa solución adaptada de pedir desculpas. Anticípanos tamén que realizan nun futuro máis obras de acondicionamento. Dicir que convocar aos afectados os xoves con menos de 24 horas de antelación para unha reunión o vernes ás 12 e mediante unha rede social amosa unha total desinterés e unha burla aos veciños. Por todo isto, o exposto, o Grupo Municipal Popular insta a acordar por parte do Pleno Municipal a seguinte proposta de acordos. Elaborar un registro de vivendas e veciños afectados polo corte no suministro de auga. Un listado riguroso onde conste o número de vivendas e a totalidade de veciños afectados. Solicitar información mediante asociacións veciñais, tabuleiros municipais e demais medios de comunicación vixentes, WhatsApp, redes sociales, notas de prensa, etc. Segundo, convocar unha comisión integrada por representantes do goberno, oposición, afectados e a empresa suministradora de Viacua. Resulta imprescindible conectar tanto o sucedido no mes de agosto coas futuras actuacións previstas desde o Concello, informes de obras, datas e orzamentos previstos. Temos constancia de que nos últimos anos executáronse obras de limpieza e mantemento en 5 ocasións, e curiosamente no 2023 anunciaban que xa estaba o 80% do canal acondicionado. Lóxicamente, o Concello de Neda debe manter e reparar as deficiencias que xurdan, pero tamén resulta obvio que debemos estar informados do que se fai, baixo que directrices se actúa e cando se invirte. Terceiro, estudio, cálculo e aprobación das bonificacións que deben aplicarse aos afectados. Unha vez asumidos polo Goberno e totalidade dos erros acontecidos no mes de agosto, non realizar aviso coa debida antelación e non atender aos veciños negándose un servicio básico como a auga, consideramos que desde o Goberno debe de reintegrarse aos veciños a parte proporcional dos días sin servicio, así como danos e prexuicios ocasionados, como desde a Administración se nos exigen os intereses dos tributos cando realizamos un pago fora de plazo. Tamén o cidadán pode requerir a Administración os seus dereitos. Gracias. Moitas gracias, Gerardo. Atendo, bueno, compartiu. Con que unha persoa sufra un daño xa hai que dar desculpas. Por temos bastantes problemas con o contrato de agua que se quere licitar, que se prorrogou a indemnización no ano 2013
a concesionaria durante 10 anos, incrementando, incluso facendo a diferenciación que creemos que se debe corregir urgentemente, pero dado que había eses 10 anos de prórroga obligatoria, por tanto, estuvemos as más atadas, pero sí que estuvemos traballando. E dentro da situación que temos que facer, aparte de todo o que pasou, que non lle gusta a nadie, temos varias cousas. Temos que corregir, por exemplo, o problema que ten calquer veciño cando ten unha fuga na súa vivenda. Non hai un reglamento que se debía haber feito hai 10 anos, que se debía haber feito, ou mellor, cando se contratou, unha persona hoxe en día sufre unha fuga de agua e a mellor se encontra con 2.000, 3.000 euros de pérdida e non temos ferramentas xurídicas para atallar eso. Se non digamos a cantidad de fugas e de pérdidas que estamos sufrindo na nosa red viaria, que é inconcebible. De feito, na reunión de portavoces, cando juntamos nas propostas que facía a Viacua, se falaba de sectorizar o noso concello 6 fases para intentar ir buscando por lugares porque a ultimación entre o que se recibe e o que se executa está nun 60 e pico por cento, 70%, cando debía estar nun 80%. Que pasou no mes de agosto? Pois nos encontramos con unha situación totalmente anómala. Bueno, falamos na comisión, falamos os vecinos na comisión de portavoces, encontramos con unha sequía, estamos nos recortes de prensa que nos saca estar aquí, o vemos todos os días, unha sequía terrorífica este ano. E nos encontramos con dúas situacións. Hasta ahora, hasta a data, sempre, se nos decía que cando tiñamos agua da captación do río Velelle, pois abríamos a chave en xuvia e era máis que suficiente. Nos encontramos con un mes de agosto con un consumo medio diario no noso concello de 1.600 metros cúbicos, cando a media está en 1.500 ou menos. Puntos de 1.800 metros cúbicos. Fugas importantes, eu vi varias veces esas noites, esas 2 ou 3 noites aos de Viacua, e outras veces durante o ano buscando, captando, mirando esas fugas, e pois unha situación, creo que a mellores, non? Que toda esta situación ven derivada de que nos encontramos unhas fugas importantes no canal o domingo anterior a que decidimos, pensando que tíamos o soporte, porque pensamos que tíamos o soporte de Narón en todo momento, vamos, senón non se nos ocurre, vamos, se sabemos que vai chover dentro de 10 días, tampouco se nos ocurre. Fastidiar, ao contrario. E nos encontramos, pois, que se nos está advertindo por parte dos responsables que nos suministra agua, porque a captación de agua ten dúas partes, unha hasta a etapa e outra de etapa dentro que é o que gestiona a agua, donde se nos podía cortar a agua en calquer momento porque había que manter o caudal hidrológico. Por eso nos decidimos a facer esa obra, senón non o hubiéramos feito nesa época e faríamos a obra. Que temos que facer? Pois todo o que anunciamos. Poñer comportas novas no canal, novas bombas que bombeen, estamos con un bombeo de 80 metros cúbicos por hora, subilo a 100, ampliar ese depósito de 400 metros cúbicos e seguir traballando, estudiando para mellorar e solucionar este problema que non se volva a repetir, porque é moi desagradable para todos. Pero o Concello de Neda traballou e sigue traballando, e incluso despois dese 70%, ainda queda un 20 ou un poquinho máis, seguramente, un 20%. Pero hai zonas onde non pasa agua e temos que corregirlas. E estamos encontrando nun canal que ten máis de 100 anos que non se limpou nunca por dentro, porque non había medios. Non estamos aquí reprochando a nadie atrás. Non había medios, como hai hoxe, para levar unhas palas mecánicas, levantar ese rexidos, esas raíces que se meten e que construyen, e, por tanto, e publicar un reglamento. A maiores, pois tamén os servizos xurídicos, porque coincideu no verano, nos encontramos para buscar se hai forma de resarcir. A mí, moralmente, me parece xusto. A ver se podemos facer tamén legalmente. Bueno, se vou debatir isto un pouco. Sabes que se debería de revisar o canal de inverno para actuar en posibles deficiencias e non esperar non facelo no verano, senón solucionarlo no inverno, porque hai menos demanda e hai máis caudal. Eu creo que este señor alcalde non falou con Cosma, non con Viago, tomou esa decisión. O reconoceu usted, Que valore tanto a reparación do vello depósito como a construción dun novo pegado ao existente, que expoñan cuantías exactas para poder valorar a mellor opción. Eu creo que é así.
valoración de sectorial a red para detectar con menor tempo as posibles fugas e así baixar o consumo. Isto é colocar contadores sectoriales na red general e tenerla mellor controlada. Eu creo que Viacua, vostede non falou con Viacua para facer dichas obras. Igual que fai, cambiándose un poquinho de tema, hai conversacións con usted, con o capitán de navío da Armada Española por 4 anos como concejal para solucionar os temas que hai en a Armada e ainda está sin solucionar. Eso é un tema peliagudo. Que quero dicir? Xunto con todo isto, o tema pendiente da Armada que hai que solucionar. Usted tuvo unha reunión con o capitán de navío fai 4 anos, non? Sí ou non? Un almirante. Bueno, astendería ahora. No, Astendería ahora. Bueno, era almirante. eu digo que tuvo unha reunión con o capitán de navío. Era almirante. Bueno, eu creo que eso hai que solucionar, porque además é un tema moi urgente eso, Sí, moi urgente. Estamos... No me trates usted, almirante. Bueno, joder, non pasa nada, hoxe estou de volta. Eu creo que todo isto, vamos a ver, hai que reconocer que se fallou. Entonces hai que ter unha bonificación cos vecinos, non? Porque para cobrar somos todos moi espabilados, non? Entonces creo que hai que ter, oye, pues un pequeno detalle cos vecinos. Un mes, uns días, bonificar algo, non? Desde un punto de vista... No, sí. Mira, la demanda, non falei con Cosma. Nosotros, cando falamos con Viacua, os técnicos de Viacua, nos dicen, abrides aí, chegamos. Nos quedamos tranquilos, non foi, e sobre todo porque houve moito consumo. Pero Viacua Pero Viacua nunca actuou. Perdón, Cosma era o que che tiña que dicir se iba a chegar a auga para as zonas altas do Concello, do Concello. É máis, a Viacua entraballe auga de momento suficiente para dar servicio, para esperar a setembro, outubro, cando baixar a demanda o consumo e facer as reparacións, porque claro, o cemento non estaba fragado. O sea, Viacua non colleu responsabilidade de facer as obras. Por que non colleu Viacua a responsabilidade de facer as obras? Dixeras ti, Ángel. Dixo xo que o dixeche, non, en pleno mes vamos facer as obras. Por que non fixo Viacua? Caramba, porque Viacua estaba entrando auga. Que pasa? A inyección de auga que veu de Narón, de Cosma tampouco se colleu as aguas. Claro que abreu, pero non nos chegou para arriba a Pasto das Altas. Entón, creo que ahora que o vecindario, oye, porque además non se arreglan as fontes. Se pedimos 40 veces que botaras unha má a zona de Anca para arreglar as fontes. Ahora, cando se deu os problemas, digo, joder, mira, se tuviéramos ali unha pouca auga posible, vamos vecinos. Como eu non chegaba ali, auga, ojo. Pero se están as fontes arregladas os lavaderos, coño, temos unha cousa que é o ouro, auga gratis. E nos la vamos cargar, porque nin falamos coa Armada, nin arreglamos coa Armada, nin poñemos isto ben. Se ao final vamos ter que depender do pantano, como todo Dios, que somos uns privilegiados sin nada. E tanto vendemos auga para o pan e para outras cousas, e ao final nos vamos cargar do que traballan as empresas. Por o tema da auga, eu vexo así, Mira, obras en Neda se fixeron moitas e se fan, e Viacua non entra nunca, ni entrou nunca na captación que vende do Río Grande. Nunca entrou, porque se limita as obras que se están facendo aí, que se facían antes, que facían maquillos de reemplazo, se limitaban a que era limpiar o canal. Claro. Unha cousa é facer unha actuación manualmente e outra é, hoxe, que xa hai medios técnicos en unha pala, levantar raíces, unhas raíces terribles que entraron e que sacaron que non a quitaban as persoas, incluso en algún momento tamén persoas por dentro do canal que limparon. Entonces, aí se estuveron facendo, desde que o detectamos, desde o ano 2017 estamos traballando sobre o tema. Era a sequía. Desde os 17. Dos 17 levamos limpiando máis ou menos, cando detectamos xa este problema e a solución definitiva, que é con medios mecánicos, con unha pala, levantando e quitando as raíces. Fíjate, na sequía, o domingo, despois deso, que detectamos outras fugas. Por que non se detectan as fugas no mes de outubro ou noviembre? Porque hai agua, a canalización ven pola ladera do
monte de Marraxón, e no verano cando detectamos. E en todo momento pensamos que a agua de Narón chegaba. Eso por un lado. Se fixeron, en Eda se levan feito captacións. Melloramos a peiteireira, melloramos a captación da Rabadeña, se estuveron facendo obras de canalizacións e captacións boas. Respecto aos depósitos, o outro día mantuvemos unha reunión con Viacua respecto que actuacións estimaban eles a maiores, unha vez que entra agua, que se deben facer? O do bombeo, para que o arreglar. Eles falaban, corrixídeme, de 400.000 euros, o entendían así, un novo. Un depósito novo podía ser, porque acaban de facer unha garaxa e falan de 2 millóns de euros para facer un novo. É dicir, entonces a solución que nos dan é, dado que temos dous depósitos, o de 900 abaixo, de 600 arriba, e temos ese de 400, pois con ese, un sistema de doble bombeo, nos podía axudar moito. É o que nos din eles. E depois o poder de reglamento, temos que publicar, en servicios jurídicos, temos que saber, pola miña parte. Por certo, en Eda se subiu a agua no ano 2013. Desde o ano 2013 non se sube unha gota de agua. A inflación, desde o 2013 ao 2025, más ou menos a estas alturas, está nun 27%. Temos incluso un produto, é dicir, unha agua barata, de moita calidad. Como non vai ser barata? De moita calidad, pero necesita moita inversión, que ao final... Claro que é barata. Pero porque se traballa... É gratis. Se traballa moito para... Pero se non se repara, que menos que reparar, xa que é gratis. Mira que se fixeron obras, que se está gastando, de feito ahora non chega. A liquidación de Viacua xa non chega. Mira, Ángel, con debido respeto, a que se trouxe dunha empresa de Vigo cisternas de agua? Sí ou non? Bueno, se meteron cisternas de onde viñeron. Donde fixeron, non sei onde viñeron, Bueno, aportou algo eso, aportou algo. Aportou algo, Pois eso foi o que nos dixeron os técnicos, que non foi suficiente porque se tarde, porque temos unha pérdida importante. De feito, dentro da situación, incluso, xa falamos tamén con Fede, para facer un bypass na zona do Contal, de forma que tamén, en momentos problemáticos, digamos, meter aí, ir á zona da Codopós, que dixa a Anca, que non chega, pois temos que subir, que falamos co propietario onde está ese depósito, que non é suficiente porque dá non dá unha presión de 2 kilos e subirlo máis arriba. Hai que facer obras. E están previstas por nós, por os que veñan, e se van a facer. Bueno, para empezar, por lo final do debate que está destendo, que temos auga gratis, todos os veciños pagamos auga, no Concello de Neda. En todo caso, a auga gratis, o privilexio está tendo a empresa concesionaria, Viacua, que está manexando unha auga, entre comillas, gratis, pero todos os veciños pagamos o noso recibo. E si é certo que aquí se firmou un contrato con Viacua, pois hai 10 anos, non, máis de 10 anos, hai 12 anos, que naquel momento supuxo un incremento abusivo dos recibos que estábamos pagando todos e todas. En beneficio de quen? A día de hoxe ainda non sabemos. O que si é certo e o que parece é que estamos lastrando desde aquel momento unha maneira de traballar por parte del concesionario que está cumprindo seguramente os pliegos que naquel momento se acordaron, pero que nos está lastrando neste tipo de problemas que non hai un mantemento efectivo, aparecen averías e non se sabe de onde, nin quen a ten que atender, nin quen non a ten que atender. Pero na zona da Armada non teñen competencia. Non teñen competencia porque nese contrato non aparece eso, claro. Pero alguén a ten que ter. E se é unha empresa concesionaria do servicio de agua que está cobrando por levar ese servicio e surtidos de agua a todos os veciños de Neda, pois haberá que poñer ese día. E por outra banda, falabas, Ángel, que temos as más atadas dende hai 12 anos, con ese, bueno, llevamos xa 3 anos fora de contrato, e durante estes últimos 3 anos, 2 anos, ou 2 e pico, se pudo retomar o tema, e se pudo poñer ao día. E esperemos que traballedes a un futuro corto e inmediato nese tema, porque estamos vendo a problemática que nos está derivando. Pero bueno, por centrarnos na moción, que é o que estamos falando aquí, podemos estar de acordo, evidentemente, cos puntos que se propoñen, porque non son outros máis que se leva a cabo algo xusto, que é que os veciños e veciñas non teñan que pagar polos días que non tiveron o suministro, evidentemente. Entón, para levar iso a cabo, está ben, por centrarnos nos puntos que se propoñen. O punto primeiro é facer un registro das vivendas dos afectados, evidentemente hai que facelo para poder reintegrar eso. O segundo punto, convocar unha comisión integrada polos representantes do goberno, oposición, afectados e empresa Viacua, para que todos e todas
teñamos coñecemento real do que está sucedendo, porque ao final nos atopamos un pouco perdidos, que non sabemos exactamente si efectivamente, como se fala na moción, ese corte puido ter un aviso previo, que ao mellor non había que cortar nese momento exacto e podía esperar un par de días, ou si foi unha avería, e se foi unha avería, evidentemente non pode haber aviso de corte, porque as averías son sorpresivas, non? Entón, temos esa dúbida tamén, non sabemos exactamente como está ese punto. Entón, si é importante convocar esa comisión para que todos teñamos coñecemento e sepamos de que falamos. E a única salvedade é que no punto terceiro aquí se fala de facer o estudio, o cálculo e a aprobación das bonificacións para reintegrar aos veciños e veciñas que estiveron sin auga eses importes que non teñen por que asumir, pero bueno, se fala de que ese xa o goberno que reintegre aos veciños a parte proporcional, pero creo que hai que detallar que o goberno debe de exixir á empresa concesionaria Viapo que faga ese reintegro, porque é a empresa que non ten que facerlo, non o concello, non? Entón, simplemente modificar eso e estamos a favor da moción. Son averías importantes que se ven derivadas de caídas. Houve unha delas hai 4 anos, se non me equivoco, 5, onde non destruíron ese canal porque bueno, unha casualidade. Houve un derrumbe terrible desde Marraxón que veo hasta baixo. Eso se pode producir. E a infraestructura quedou tocada en varios puntos. Por eso, ese día en concreto foi cando a detectamos. Claro, pero a dúbida é cando hai unha avería é imposible que se poida avisar dun aviso de corte previo porque é unha avería, lógicamente. Pero temos a dúbida de si este corte, si se podía mellor esperar un día, 2 días para ter tempo de avisar a xente, que a xente faga acopio de auga ou que fose necesario. Valorouse todo. Claro, Pero bueno, tenemos máis bien que non se contaba con ese pequeno. Hemos venido a votar a favor de la moción del PP. Muy bien. Solo una cosita. Que nos gustaría ver el contrato con Viapo. Entonces, pues si nos puede facilitar una copia, pues ya se ha solicitado otras veces y eso. El contrato, si no me equivoco, era dando 93. Bueno, es igual, nosotros queremos una copia, la que haya, ya está. Vale, pues procedemos a votación. ¿Votos a favor de la moción? Ay, perdón. Con el añadido. Claro, No. ¿Votos a favor de la moción? ¿En contra? 6. Entonces, el añadido queda Cristina reflexado no ficheiro visual, toda vez que se nos aproba a moción, o sea... Sí. Punto 8 da orde do día, rogos e preguntas. Bueno, vamos a charlar un poquinho aquí. Mire, referente a axuda ao hogar. Señor alcalde, usted sempre fala nos medios de comunicación que do presuposto que ten neda de máis ou menos 5 millóns de euros, que está destinado 1.200.000 euros a axuda ao fogar. Eu non entendo as cousas así, sobre todo no mundo empresarial, non é así. Se lle paga 1.200.000 euros a Xunta, Diputación e os usuarios, o sea, usted fai o importe total dos 5 millóns de euros, usted gasta 1.200.000 euros. Eu creo que non. Eu creo que usted non gasta 1.200.000 euros de axuda ao fogar. Eu creo que iso está subvencionado tanto por Diputación, Xunta e os usuarios que pagan de lo limpo, uns máis que outros debido a súa tal. O sea, non entendo por que usted di isto. Pero bueno, vou non respetar, pero non o entendo. Despois unha cousa que de verdad que me chama muchísimo a atención. Ángel, de verdad, é un tema que, o digo, que como non nos cae a todos en general un poquinho a cara de vergonza como estamos tendo. O tema da luz, o tema de recollidos de voluminosos que levan en zonas 2 meses sin recoller nada. O tema da luz, 2 meses. Gélis, non poñes esa cara que son 2 meses casi. No, yo solo con los voluminosos. Os voluminosos.
Hai zonas que levan 2 meses sin recoller nada. Non, non é así. Bueno, Sí, perdón, coño, sí. eu creo que é igual que o tema da luz, que está a niñar e está a niñar en todos os sitios. Eu creo que hai unhas polas dunhos carballos rozándose que foda unha zona, ben, pero jopa, mestras mes, en todas as zonas que pasa, que rozan todas as zonas. Aquí, eu non sei, é que non hai maneira de entender isto. Xa a parte do pexón, os novos contratos que hai que facer con todo isto, pero que isto, ahora que se vai incorporar estes 2 chavales, eu creo que hai que tomar unha determinación seria. Vamos a estar así tanto tempo, porque isto é de primeira necesidade. Isto parece Cuba. Eu vexo así, os veciños o ven igual, que non entenden porque queren seguir no ano 2025. Días e días en zonas, Depois vou facer comentar un tema que a mí personalmente non me gusta. A mí, o Partido Popular de Nena. Vosotros votastes polo contrato de Villar da SER. Non? A favor. Se xa os informes favorables... Bueno, sí, claro. Pero que é totalmente legal, Ainda que hai familiares directos na anterior empresa. Non é ético. Eu non digo que non seña legal, pero non é ético. Unha persona vote cando está a súa hermana nunha empresa. Non é ético. Jurídicamente é legal, porque non pertenece a empresa, ni é socia, ni é nada. Pero non é ético que eu vote a favor dunha concesionaria onde está a miña hermana traballando, ou o meu hermano, ou tal. Eu debería de salir da sala. Pero bueno, legal é. Pero en 2 palabras. Hai que ter gallardía, Solo eso. Estaba buscando a foto, perdonade, todos os voluminosos, iba a empezar por aí. Iba un día de Barrofillo, a 7 da tarde, e me encontrei unha furgoneta repartindo. Iba o coche cargado de nenos, e non era nin de España, nin de Galicia, repartiéndonos por concellos. O domingo pasado, repartindo furgonetas. Temos un problema, non é en todos os concellos, que temos determinado tipo de colectivos, non de nenos. De feito, o da furgoneta, o do camión, do domingo pola tarde, era de Ferrol, unha zona de Ferrol, porque despois miramos Grasa. Nos reparten polo concello determinadas horas. Colchóns, un fin de semana, unha das recollidas contabilizamos na mañá 25 colchóns. É dicir, aquí temos que cambiar todos a lei, e a lei que vamos a cambiar en EDA, pero tamén nos demais para que se siga. Aos centros, aos comercios que venden sofás, que se dé ao usuario, porque eu creo que está habendo unha estafa aos usuarios, o que quere cambiar o colchón, dalle, xa me cargo dele, se carga dele, pero mellor non estou dicindo que xa, pero hai un reparto en EDA, en todos os concellos de arriba, en todos os concellos os 9 que conformamos a comunidade. E iso, pois mira, estaba buscando a foto esa, dun domingo ás 5 da tarde repartindo. E encima non se poñen... Outro día iba para a casa ás 8 da tarde, fun detrás del, pois cando me veo outra furgoneta repartindo. Non te deixa a Guardia Civil? Non te deixa a Guardia Civil? Xa que chamo a Guardia Civil, pero teño outras cousas urgentes. Como que teño? Eu tomo a matrícula e xa facemos, pero, e aparte disso, moitos deles son insolventes. Bueno, son insolventes, pero poden ir para Teixeiro. No para Teixeiro, por supuesto. Ai, bueno. No da luz, efectivamente, estamos tendo unha auditoría feita que queremos aplicar, que tamén esperemos poder aplicar para cambiar toda a iluminación, e temos tamén un problema en concreto de determinadas zonas, parte dos árboles, derivacións que se están producindo, e está a empresa encargada, que é un dos contratos que queremos sacar, cando se, de inmediato, tan pronto se poida, para sacar ese concurso, e que haya que se
que se hai unha luz fundida, un problema concreto que solucione. Non podemos ter, estamos detectando aquí, por exemplo, no caso de Huida, Ponte Grande, Coruxa, todo eso, pois son os árboles, está diante de José Castro, entón, temos que actuar sobre deles, por tanto, en fincas e investigación. No programa de contabilidade, empezaba por aí, se gastan do Concello, é como cando se fai unha obra, é 1.200.000 coa cofinanciación, que sempre o digo. Usuarios, sí, sempre usuarios. É de contabilidade, algo sei. É de contabilidade. Pero que digas é diferente. Eu non estou dicindo que non sepas de contabilidade. Estamos dicindo que hai unha cofinanciación da Xunta, da Diputación, usuario, Ministerio, que debe ser maior. De feito, temos que ter outros contratos que temos que sacar, pero que é necesario. Por certo, competencia propia da Xunta de Galicia que deberá asumir para que as traballadoras tuvieran os mesmos servicios e o mesmo salario en todos lados. Nos explicaba un poquinho antes de entrar que, por exemplo, en Gozas Cesuras saleu hai 2 anos, ou 3, e saleu a 12 euros a hora. Imaginados, non te pode cobrar unha traballadora dese nun concello tan inmenso, porque non é moneda que ainda hai dimensión de pequena. Como Cuba nos estamos, que hai seguridade xurídica. E os contratos. Aquí? Non. Hai días que parece que eu porque vou no coche. Eu a pé non vou, Vas moito alá. Eu a pé non vou. Non. Mira, o de Villarra, calquer tipo de licitación se fai desde un punto de vista técnico. E, polo tanto, para ben, para mal, nos guste ou non nos guste, porque a veces cando sale unha obra, pois a mellor, a empresa que ven, pois non nos gusta a nadie, pero se temos informes favorables, temos que... Eu si tiño o meu hermano que vai nesa concesión, eu me levanto e non voto. Eu creo que non é causa dese tipo, porque veñen con todos os informes. Eu me informes. levanto e non voto. Non ten nada que ver. Teñen uns informes e, polo tanto, non hai ningún tipo de ilegalidade, de inmoralidade. Eu non digo... Ao contrario, seguramente nos gustaría que fora unha empresa do Concello. Eu non digo que non teña legalidade. Pois quedamos. Vale, gracias, Elena. Bueno. Por empezar por o alumeado, que se está falando dele, que nós tamén tiñamos apuntado, pero bueno, temos anotado non de agora, sino como xa de hai moitos anos. Acaba de decir o señor alcalde que xa temos a auditoría feita, está rematada. Sí, entregada. É un disco. Si, vai nas xuntas de goberno. Bueno, pois non... Bueno, nas xuntas de goberno, si. Sí, vale, Si, se nos facilita. Si está feito máis. Non hai ruido, se nos pasa, igual. Pero, bueno, decir que esa falta de auditoría, que para nós é unha excusa total e absoluta, nos leva dando problemas de alumeado desde hai moitos anos, non é nin este ano, nin o ano anterior, levamos moitos anos con problemas de alumeado. Acabas de nomear que aí en J. Castro, por culpa de uns árboles, non se ve, é certo, non se ve absolutamente nada, que eso non é deste mes, non me dan as ramas agora este mes, nin hai 2, só leva aí 3 ou 4 anos nesa situación. Entón, que tardemos 3 ou 4 anos en cortar unhas ramas que están tapando unha farola, eu creo que un pouquiño fora de lugar. ¿No? E eso en concreto, se trasladamos a outras problemáticas de fácil solución e apariencia, é unha situación de abandono total e absoluto. A Avenida Alxeciras ten un problema importantísimo de seguridade e en parte de seguridade viaria e en parte pola falta de alumeado. Non se ve absolutamente nada na Avenida Alxeciras, zona do Puntal, zona do Coto, non se ve absolutamente nada. E non é nada novo, levamos moitos anos. Entón, bueno, se o que faltaba era esa auditoría, esperemos que nos poñades a traballar nese punto para solucionar ese problema e dar seguridade viaria ás veciños e veciñas de Leda. Por outra banda, un parque de xuvia se retirou xa hai non sei cantos meses os artefactos que había de Agatha Ruiz de la Prada, está a tirolina que falta unha pata, está un esqueleto, xa se retirou, bueno. Arreglouse, perdón. Vale, a festa do Cani já estaba... Sí, non, foi despois, vale. Uns columpios, está aí o esqueleto cun columpio solo, bueno, parece un parque un pouco tétrico, abandonado, e sobre todo se comparamos coa vista de frente. Temos o Concello de Narón, a tope pequenos e con uns parques
non de luxo, con os parques como deben de ser, que cumplen a normativa e que prestan uns servicios mínimos e normales para os nenos e nenas. Entón, preguntar se tedes de previsión dotar esa zona tan concurrida de un parque con todas as condicións que debe de ter. En canto a nova empresa concesionaria do servicio de actividades deportivas e culturais, sigue habendo protestas porque o horario de gimnasio en plan máquinas solamente hai un horario de tarde, de 5 a 8, se non me equivoco, un par de horas, ou de 5 a 7. E hai demanda, non deste curso, sino dos cursos anteriores, de que ese servicio se pode utilizar pola mañá tamén. Non se pode utilizar, non se ofrece ese servicio. Entón, unha mágoa que, aproveitando a nova... En anos anteriores, a excusa moitas veces era que nos pliego de condicións da empresa que tiñamos non aparecía ese servicio, entón, por lo tanto, non se podía ampliar. Pero, bueno, acabades de licitar unha nova empresa concesionaria do servicio e tampouco se ampliou. Entón, bueno, preguntar por que non se tivo en conta eso, igual que por que non se tivo en conta tamén o traslado das actividades deportivas ou culturais, eso xa teríades que facer un pouco en función da demanda ás zonas rurais do Concello. A parroquia de Ángel e de la Donelle non teñen ningún tipo de escola cultural e deportiva que ofrezca o Concello, se teñen que desplazar ou aquí ou a Puntal, que son as únicas zonas que teñen ese servizo. Entón, non sei se sería viable en función dos usuarios nas dúas parroquias, pero mellor nunha delas para dar servicio a esa zona, non? E nada máis. Moitas gracias. O problema é, moitas veces, de efecto, na última que detectamos, porque detectei, nese caso eu, falando coa empresa, é onde teñen esos problemas a derivación. Decíamos, cambiar a iluminación, canto nos costa cambiar o que é o cableado para evitarnos eso. E eles, moitas veces, os técnicos non están conseguindo, porque está estabilizado, donde existe a derivación que fai que caiga as aulas en todos os meses. Por tanto, estamos todos os días en obras e tal, os concejales todos para que solucionese eses temas e activando coa nova auditoría, a intención era cambiar todo se se pode facer. Se pode facer desde un punto de vista económico, ou ben por partes, ou ben con ese tipo de propostas que nos dan os responsables, se o podemos facer. En outras zonas se vai cambiando un poquinho. No Parque de Xuvia, a idea é meterlo no plan da Diputación. O que pasa que se meteu no seu primer momento e ao mellor ou non se explicou ben o que era, a dimensión era moi grande para o tipo de, a cantidad de xogos que se metía, e entón o que era para refacerlo e meterlo no próximo plan da Diputación, neste que pode haber agora inmediato, senón no 2026. Esperemos que así sexa. O ximnasio, bueno, sí que o problema son temas económicos, é dicir, levarlo a todos lados, sobre todo porque as asociacións en Anca, en todos lados, en general, funcionan moi ben e fan as súas actividades. O do Puntal, están centralizadas moitas en ela porque nesa maioría da xente, a parte das instalacións, ten a posibilidade de desplazamento, bus. Levarlo a zonas rurales era ideal levarlo a todos lados. Están as asociacións, pero a mellor estamos non entrando en conflitos, ni moito menos, senón o tema económico se iba a disparar bastante. É un servicio que xa houve durante moitos anos e o abandonastes, o deixaste desde... Sí, houve moitos anos que había no local de Vila Donella solución. Pero sigue habendo actividades. Do Concello. Do Concello. Que sigue habendo actividades, evidentemente, con isto non quero decir nin menos valorar as actividades que ofrecen as asociacións do rural, que evidentemente fan unha labor impresionante, pero unha cosa que eles fagan a súa actividade non quer decir que o Concello non lles poida axudar e prestar tamén algo. A iso me estou referindo. Axuda bastante, e os sabes. Bueno, non sei, porque axuda bastante. Tema económico, pago de luz, pago de instalacións, todo o que se necesite. É o mínimo, quero decir, o Concello Concello debe de apoiar esas cuestións. O que non era tanto así, que ti sabes. Venga. Nosotros queremos saber
para este año se va a hacer el Consejo Escolar Municipal y cuál es el aporte total de las ayudas para las AMPAs de Nacimiento de San Isidro, que aún no recibieron las ayudas del año pasado. Este año ya empezó el curso, y este año va a ser igual. Y luego después, ¿cuándo se va a reparar el ascensor de San Isidro? Ya que allí va a aparecer el veneno que lo necesita y está mal. Luego el paso de peatón da Volta do Povo, que aparece la Junta y la Agencia Galega de Infraestructura ya dieron el permiso, se puede hacer, ahora aprovechando que está la rotonda, pues sí, se podría hacer. Y luego después las obras de Tío Cobo, que allí aparecieron problemas con una señora, una vecina de allí, entonces avisar a los vecinos antes de hacer la obra que se va a cortar el acceso a las casas, porque la gente allí pues estaba buscando por eso, que al parecer hicieron las obras, cortaron las calles, no podían acceder a sus casas, que salir de ellas, entonces avisar a los vecinos que no vengan. Luego después hay algunos meses que los capazes aquí al Consejo para montar un microcentro de día. Que hizo el Consejo para ayudarnos, si les ha orientado de alguna manera, como fue. Y luego después, referente a las aceras, la avenida de Algeciras, que ahora mismo hace poco varias veces estaban aquí, arreglaron 2 entradas, si se va a seguir o se va a dejar así. Muchas gracias. Nada, nosotros. Sí, San Isidro dijo, yo de San Isidro sabía. Bueno, por referencia ás axudas que estamos falando dos dous colexios, Maciñeira aportou toda a documentación, San Isidro está pendente de traer as facturas para justificar. Una vez que tenían todo, pues, por parte da subventora, con as outras subvencións, pois estará para adiante. Por referencia ao ascensor, precisamente a semana pasada, puseme en contacto con quen contratamos os servicios de mantemento, con a empresa Corona, quedaron esta semana, iban a pasar por aquí con un técnico xa poder facer a revisión pertinente e darle alta así en industria, que era o que faltaba. Isto é en realidad unha xestión que levaba a directora, pero bueno, que viñan dando largas, nosotros o que fixemos desde aquí, revisando a documentación que estaba desde o mes de marzo xa en activo ese mantemento, bueno, preguntar a causa de por que non había habido e quedamos en eso, que esta semana iban a pasar por aquí. No, que respecta a SAP. No, respecto a SAMPA, vou autorizar, no momento que se fagan os orzamentos se publicará, es decir, intentará darse esa axuda que necesitan para todo incluída, para que teña un comedor, mentras non se fai un estudio municipal, un estudio para intentar xestionarla se é posible desde o Concello. O paso de peatóns máis urxente que nunca. Pedimos a non sei cantos orzamentos e nadie nos manda o orzamento. Pero non pedimos, xa non sacamos a licitación, pedimos que nos manden o presupuesto para executar, porque é moi necesario ali. Claro, xa hace máis de 3 anos que já moito máis. O de Riocou, lamentar se pasou eso, porque era unha circular, entraría por un lado, non deberá haber ese problema, pero bueno, pode ser, porque a mellor estaba para un lado, unha persona quere salir, non pode salir para atrás, pode ser dar, portanto, esas molestias. Ali un par de días antes, a empresa aviso. Bueno, pero ao parecer non un malentendido, e hai que corregirlo e tratar de que non volva a suceder. E o microcentro de día se solicitaron todos, de feito, na resolución da Xunta de Galicia, está en lista de espera. Publicaron incluso pediron a subvención e por puntuación non chegaron basicamente concellos da Costa da Morte, Ourense, se non me equivoco, se falo de Costa da Morte, sei que salen publicado moito porque eso sale con varios, con puntuación, os concellos a mellor de menos, sobre todo de menos máis rurales, pues levan os puntos que a liña que decías se seguirá para que a xente, pero necesitamos o permiso porque tuvemos un problema con a autorización de carreteras nunhas entradas. Despois, resultou que non facía falta, pero temos que decir que sí, o inspector dixonos, entonces é unha concreta que eso que máis outro tema na que
E os contratos voltamos. Nada máis. Alguén? Nada, pois levantamos a sesión. Moitas gracias.